Buenas noches, bienvenidos a esta nueva sesión de los lunes del Ateneo que realizamos ahora en sesiones quincenales con este nuevo formato debido, como todos sabéis, a los efectos de la pandemia del COVID-19. Estamos intentando mejorar el sistema, aprendiendo poco a poco de los fallos que vamos teniendo, por lo cual pedimos vuestras disculpas y vuestra comprensión. A pesar de la incertidumbre de la situación, esperamos que pronto podamos retomar nuestras actividades en la forma en que lo veníamos haciendo y que yo creo que todos estamos echando de menos. Hoy me honro en presentar al conferenciante de esta sesión, agradeciendo a la sección de Ciencia y Tecnología que me lo haya permitido y, por supuesto, agradecer la presencia del protagonista de esta, el profesor Casares Lom. Con él me une una vieja amistad, cuyo origen data de nuestros inicios como estudiantes en la Facultad de Química y por compartir después nuestro trabajo en el ámbito universitario durante muchos años y que en la actualidad, como profesores eméritos ambos, seguimos compartiendo. Juan Casares es licenciado en Química por la USC y doctor por la Universidad Autónoma de Barcelona y por la Universidad de Salford en el Reino Unido, obteniendo su tesis en el año 1978. Sus primeros pasos como docente los da en el Colegio Universitario de Vigo desde el año 77 al 81, siguiendo un periplo que se inicia en la Universidad del Petróleo y Minerales de Darjan, en Arabia Saudí, donde trabaja desde el año 81 al año 84. Vuelve a la USC como profesor titular en ese año, obteniendo la Cátedra de Ingeniería Química de Sevilla en 1989, un traslado al norte a Cantabria en ese mismo año, e iniciando un paso al ejercicio profesional como jefe de sección de análisis y resultados de Endesa, la Empresa Nacional de Electricidad, en donde permanece hasta el año 1992. En ese año retorna a la USC como catedrático ya y es nombrado en 1993 director gerente del Centro de Supercomputación de Galicia, donde permanece hasta el año 1997, en que es nombrado director general de Medio Ambiente, cargo que ejerce hasta el 2001. A partir de ese año hasta la actualidad dedica toda su atención a la USC, en la que dirige el Departamento de Ingeniería Química, y en el año 2010 es elegido rector de la Universidad de Santiago, permaneciendo en el cargo hasta 2014. En la actualidad, y como he referido anteriormente, es profesor emérito de esta universidad. Un bagaje realmente completo y envidiable desde el punto de vista profesional y desde el punto de vista académico, que le ha valido rodearse de un halo de prestigio relevante en publicaciones, congresos y trabajos de investigación. Hoy nos va a hablar de uno de sus hitos, el CESGA, del que ha sido su primer director, y además yo creo que ha elegido un título muy atractivo para referirse a él, o Centro de Supercomputación de Galicia, una revolución discreta. Título sugerente, pero también paradójico, pues las revoluciones tienen poco de discretas, aunque seguro que él, con la calidad que siempre ha tenido, nos dirá el porqué. Disfrútenlo. Muchas gracias. Boas tardes. Moitas gracias, Manolo, por a túa generosa presentación que reflicte o teu aprecio hacia a miña persoa, máis que os méritos dunha vida certo chea de aventura, da que síntome especialmente agradecido a mesma por permitirme facer moitas cousas ao longo dela. O Centro de Supercomputación de Galicia é para min como un fillo, casi que máis que un fillo. Digo porque ocupou dende o ano 1990 ata o ano 1997 o meu tempo. Unha dedicación primeiro reducida e despois moi importante. E digo isto porque o Centro de Supercomputación de Galicia non é un centro tecnolóxico, non é un centro de investigación, sino é un centro de prestación de servizos. E, polo tanto, xa corresponde poñelo no seu espazo que
que eu chamo de discreción. Ten unha obriga prestar un servicio a unha comunidade moi ampla de persoas, de organismos, como veremos a continuación, pero ao mesmo tempo consciente de que o seu éxito é o éxito dos demais. E, polo tanto, pois, lle corresponde. Está ubicada nun espazo que moitos, diría que santiagueses, se lles fala da avenida de Vigo e atopan dificultades para saber onde é. Si decimos a continuación que está a carón da escola infantil da universidade, xa moita xente sabe onde está, e moito máis se despois decimos que está perto do edificio da Facultade de Química e a carón, por outro lado, da Biblioteca Concepción Arenal da Facultade de Dereito e mesmo no espazo físico que ocupaba o xardín de experimentación do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas do CSIC, porque CSIC é unha parte significativa do propio CSIC e por iso tamén está onde está. A miña vivencia persoal lévame a coñecer dende o principio da prehistoria do propio centro. Na primavera de 1990 invítanme dúas persoas, o director xeral de universidades e o conselleiro de Educación, a unha reunión. Eu que me atopaba fora de Santiago, en excedencia, traballando na Empresa Nacional de Electricidade. As siglas coinciden con Endesa, o posto de traballo coincide con Endesa, pero Endesa foi unha creación posterior, unha empresa privada sensiblemente diferenciada do que era a empresa pública, a Empresa Nacional de Electricidade. Nese momento, chámame da Consellería unhas persoas que eu non tiña o gusto de conocer naquel momento, José Manuel Touriñán e máis Juan Piñeiro Permui, o conselleiro, para ofertarme a posibilidade de dirixir unha comisión encargada de buscar solucións comuns aos problemas derivados da disgregación da Universidade de Galicia en 3 universidades, Santiago, Coruña e Vigo. E con moitas eivas, en moitos aspectos, e unha delas fundamental era o tema do cálculo intensivo, do cálculo computacional. Pero eso veu despois. O primeiro era que había eivas no ámbito da informática, como podían ser a xestión das bibliotecas, como podía ser a xestión académica, como podía ser a xestión de persoal, que dos que carecían de calquera outro medio as novas universidades e que Santiago necesitaba actualizar todos eses ámbitos propios. Por lo tanto, é a primeira e gran colaboración, o meu entender, das 3 universidades uns poucos meses, 3 meses despois da súa creación e da súa posta en marcha. E, por lo tanto, pois, é bello a colaboración entre as universidades. Outra cousa é que cada un ten o seu destino, ten os seus compromisos, ten as súas obrigas e, por lo tanto, que van cada unha polo seu sitio. Créase a comisión, na que interven as 3 universidades, e fundamentalmente por interese propio da comunidade autónoma e por interese do propio CSIC. Naquel momento, permítame a susceptibilidade, moi ben dirixido por Emilio Muñoz, que era o presidente do CSIC en aqueles momentos, que era capaz de comprender a importancia tamén, aínda que el non fora do gremio, no ámbito de os cálculos computacionais intensivos e, polo tanto, que necesitaban máquinas que non tiñan
e necesitaban acceso a elas que non tiñan, e tamén do que era delegado en Galicia, que axudou a simplificar moitas das dificultades que xurdían de colaborar unha comunidade autónoma con un centro dependente do goberno central, e, polo tanto, dificultades xurídicas e de todo tipo para traballar conxuntamente, que era aqueles intres José Manuel Gallardo Amuíz. Eu teño que agradecerlle moito os esforzos que fixo durante os tempos que foi o delegado do CSIC, que axudou a que este proxecto rematara moi satisfactoriamente. Ponse en marcha a comisión, membros do CSIC de Madrid e máis de Galicia, membros das 3 universidades galegas, unha secretaría, era unha catedrática de química, que era xefa de servizo de coordinación universitaria dende xa o ano 88, 89, Carmen Vidal, e máis eu, como coordinador presidente da propia comisión. Objetivo, primeiro, establecer aqueles ámbitos onde existía un consenso. O cálculo intensivo foi o primeiro que se puxo en riba da mesa e o primeiro que se dixo: isto ten a máxima urxencia. A Universidade de Santiago, estamos a falar maio de 1990, a Universidade de Santiago tiña necesidades que xa viñan de moi atrás, e as outras universidades tamén mostraron esa necesidade de estar no ámbito máis destacado do cálculo intensivo. E, polo tanto, decidimos aparcar por un tempo que foron anos, os demais asuntos. Bueno, a xestión académica non, se puxo en marcha por un mecanismo alleo á propia comisión, pero aí era moito máis complicado. Había que crear o CSA. Non tiña nome, o nome surdiu, porque tampouco había tradición en España. Existía un único centro de cálculo intensivo, pequeno, moi ben xestionado, que era o CICA, o Centro de Informática da Comunidade Andaluza, en Sevilla, moi ben xestionado, que nos servía de algunha referencia, e ao mesmo tempo que nos, con unha pequena vantaxe sobre nós no tempo, creouse o Centro de Supercomputación de Cataluña, con outras expectativas distintas e, sobre todo, con uns orzamentos moi diferentes aos nosos. Entón, había que facelo realidade, había que ver como se facía, porque este non era unha problemática nosa, xa existían centos, eu diría que miles, poucos miles, pero algúns miles de centros de supercomputación no mundo, quizáis 1000, quizáis 2000, sobre todo nos Estados Unidos, sobre todo en todos os países do mundo no ámbito da defensa, no ámbito da criptografía, de todas as ferramentas da simulación en tempo real, dos xogos de guerra, de todas estas cousas, e tamén no cálculo de supercomputación, no cálculo intensivo. O primeiro superordenador é dunha empresa que se chama Control Data, que diseña Seymour Cray, o gran diseñador de supercomputadores que crea a súa empresa despois, e, polo tanto, tratábase de construir algo novo. E por iso falo de revolución, porque foi pasar de prácticamente cero, e explicarei por que digo prácticamente e por que matizo o cero, porque xa existía unha pequena máquina a nivel departamental que facía cálculo intensivo, cálculo vectorial na Universidade de Santiago. Formaba parte dun grupo de investigación
da Facultade de Química, o Departamento de Química Física e o Grupo de Investigación de Química Teórica que lideraba o profesor Miguel Ángel Ríos. Tiñan unha pequena máquina que puderon adquirir de segunda man, pero que para eles lles permitiu un salto cualitativo que solamente tiñan eles, pero chegaban ata un punto relativamente baixo de capacidade de cálculo. Eles foron os grandes usuarios no momento que o CESGA se abre, porque eles tiñan xa experiencia de traballar e a necesidade de cubrir átomos e moléculas de moito máis gran dimensión que aquelas que podían traballar no seu ámbito da química teórica computacional. Pero seguimos ca creación do CESGA. Hai que atopar unha solución ao problema xurídico, hai que facer un concurso previo. 6 eran os xogadores a nivel mundial, os 6 foron convocados ao concurso, a participar no concurso, animamos a participar no concurso, os 6 participaron, eran 4 do ámbito da supercomputación, 2 norteamericanos e 2 xaponeses, Cray e máis Convex, que era a máquina, por certo, que tiña o profesor Ríos, e 2 xaponeses, NEC e Fujitsu. E 2 grandes da informática que, aínda que non tiñan solucións punteras no ámbito do cálculo intensivo, eran xogadores moi importantes no ámbito do hardware no mundo, que eran IBM e máis Digital. Digital que desapareceu ao pouco tempo, nunha crise, eu podía decir, destas de morrer de éxito, que as máquinas a nivel departamental e a nivel superior eran imbatibles, pero cando deron o paso seguinte hacia as máquinas de maior tamaño, de maior capacidade, a empresa non pudo soportar os custos financieros e desapareceu, con ser unha empresa tan importante. E, polo tanto, os 6 fixeron ofertas cando se sacou o concurso e dos 6 procedeu a analizarse, a comisión preparara unos benchmarks, tuvimos unhas reunións con cada un deles, a comisión dos concursantes, para que nos explicaran. Estamos falando dun mundo, dun campo novo. Tiveron lugar no salón de actos do pabellón de servizos da Universidade de Santiago, que era o salón de actos entón de Feuga. E ali celebráronse as reunións con todos os fabricantes. Eu tive a oportunidade, por iso digo que foi moito que me aportou a mí toda esta experiencia, de coñecer a 3 persoas sin as cales sería difícil explicar a historia da informática e, sobre todo, a informática de cálculo intensivo de España dos últimos 30, 40 anos, que foron Eugenio Pardo, de Cray, Luis Rodríguez Ovejero, entón e Convex, e despois presidente propietario da empresa Satec de software, e Javier García Tobío como máximo responsable de grandes sistemas da empresa Fujitsu España. Sin os 3 sería difícil de explicar o cálculo intensivo, os grandes sistemas en España dos últimos 50 anos, como estaba a decir. Deu unha oportunidade de chegar á relación de amistade mesmo con aqueles que non gañaron o concurso. Celebrado o concurso, a empresa que nos fixo unha oferta moi importante para nós, que superaba con moito a suma de casi todas as outras. Había unha gran oferta da empresa NEC, pero que non tiña servizo de asistencia técnica nin en España, nin perto de España, e, polo tanto, para nós eso suponía un risco grande. Como explicarei,
a segunda revolución non foi de cálculo intensivo do CESGA, sino que foi de traer a banda ampla e a conexión a internet a Galicia, que non existía. E, por lo tanto, cando falo da revolución, falo esas dúas cousas. Cando falaba de discreción, como digo, a construción nun sitio discreto. Nada de ruidos mediáticos. Sacar as cousas adiante para solventar as moitas dificultades que xa xurdían no camiño sin necesidade de buscar máis, levoume a construir ese discurso. Decía, cando se instala o ordenador en Galicia, e vou poñer as dificultades que tivo darlle forma xurídica e que a máquina se resolve a finais do ano 1991. E durante meses hubo que lidiar con resolver estes problemas, hubo que encontrar posicións comuns para construílo entre o socio CSIC e o socio Xunta de Galicia. O CSIC, o remate, puso o solar e a Xunta puso a construción fora do custo asociado ás máquinas e 8 de agosto, aínda entón, era o campo de experimentación do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas. E 8 de xaneiro seguinte, o edificio estaba rematado e as máquinas chegaban a entrar dentro do CESGA. Este foi un par de fotografías, esta de outubro, e xa digo, o 8 de agosto, aínda, ali estaban plantados pequenos castaños, carballos e cousas dela. Esta xa era un mes despois, e 8 de xaneiro xa estaba o edificio rematado por fora, por dentro, e as máquinas estaban instalándose. Isto é como quedou o edificio, pero tal cual quedou xa o 8 de xaneiro. Aquí non hai ninguna aportación posterior a ela, quizáis as 4 plantas que tiñamos ali dentro e, sobre todo, o magnífico cuadro que veu con un porcento cultural que é un mural, un enorme mural que se fixo para mostrar a antítese entre a Galicia de antes, un carro de bois cheo de palla, e o que supoñía o centro de supercomputación de Galicia. E aí comeza a andar o centro, con moitas vicisitudes, como foi todo tan rápido e non tiñamos os mobles, tivemos que utilizar as propias caixas de madeira nos primeiros días entre o asombro dos técnicos xaponeses que viñan a instalarlo, e que as cadeiras eran caixas máis pequenas e as mesas eran caixas máis grandes. Pero a ilusión de sacar aquilo adelante era superior a todo o demais. E o centro de supercomputación dótase deste persoal. Era, abaixo á esquerda, o xenio dos sistemas operativos, o home que facía funcionar todas as máquinas, Manuel Pose, Cuco, Ose, traballando en informática na Universidade da Coruña. Arriba á esquerda, Juan Luis Ruiz Muján. Cuco era matemático, Juan Luis Ruiz Muján era físico, era o home das comunicacións, o home que fixo posible que o CESGA e Galicia tivera a primeira rede, a RECITGA, a Rede de Ciencia e Tecnoloxía de Galicia, de banda ancha, sin utilizar fibra óptica, a 155 megabits, cando arrancamos no ano 1993 con 9,6 e 64 kilobits. Os antigos baudios do teléfono, os cables de cobre de toda a vida, que era a oferta que existía. Non existía, e a RDSI eran as únicas ofertas que existían, e nós tiñamos máis de 2000 veces a capacidade 2 anos despois.
e que foi tan difícil ou máis de conseguir para iso. 2 conserxes, porque estábamos abertos 14 horas ao día, tiñamos 2 conserxes, Miguel e Ramón no centro, a responsable administrativa, Pilar Iglesias, e 2 magníficos técnicos cedidos no propio contrato de adquisición da máquina por a empresa Fujitsu. Ignacio López Cabido e máis Manuel Millares, que despois foi durante moitos anos o xefe de grandes sistemas da propia empresa. Estiveron connosco pois os máis dos 2 primeiros anos. Ignacio rematou integrándose na plantilla do CESGA e Manuel Millares marchou de volta con Fujitsu a Madrid. Este era todo o equipo para montar, para poñer en marcha, para funcionar. Como vedes aí, éramos 9 persoas e técnicos 5, máis o director e máis os 2 conserxes. E iso era a plantilla que tiña o CESGA para funcionar durante o seu arranque. Pouco a pouco foi incrementando, veremos algúns datos inmediatamente para que veades como o éxito inicial incrementouse ao longo dos anos ata chegar a ser un centro de referencia. Pero cando se instala a máquina, a nosa máquina era 4 veces máis potente que a máquina do CESGA de Cataluña. E costounos 5 veces menos. E que os pobres temos que ser moi cuidadosos como gastamos os cartos, porque os ricos poden errar, porque sempre teñen cartos para unha segunda oportunidade, que seguro que aproveitaron, e constame que aproveitaron a segunda oportunidade. Pero nós tivemos que ser moi cuidadosos que a elección, que nos saiu ben. Xa digo, despois de ver moitos centros antes de tomar a decisión correspondente. Pero o centro seguiu funcionando todos estes anos. Estivo ao servicio de investigadores de todas as partes. Os primeiros, eu podía decir, de Galicia foron o grupo do profesor Miguel Ángel Ríos. Tivemos que organizar un sistema de colas, porque senón eles coparían a máquina en exclusiva e buscaban os seus investigadores, buscaban maneras de colarse para poder utilizar o máximo posible. Tiñamos o Roca Solano, no CSIC en Madrid, que era un grande usuario de necesidades, e resolve problemas que eu vou facer unha pequena referencia, porque pareceme importante que a xente non están para resolver as ocurrencias dos investigadores, nin as ideas dos investigadores, que é o objetivo primordial, senón para prestar servizos. Decía, é un centro tecnolóxico que presta servizos aos investigadores, pero presta servizos ás empresas. Un dos nosos primeiros traballos foi un contrato que a Empresa Nacional de Electricidade, o mellor non é casualidade a relación, pero un contrato obtido nunha convocatoria oficial en competencia con moitos outros para simular o penacho da chimenea da central térmica das Pontes, que tiña problemas derivados da calidade do carbón e que era necesario ter un elemento de predicción con unhas horas de adianto, un turno de adianto, para evitar os problemas de emisión derivado dos gases de combustión. Foi un proxecto moi importante económicamente e tamén abriu portas ao CESGA nese ámbito. E deu lugar ese proxecto ao desenvolvemento doutro proxecto que para min ten un significado tamén moi forte. Ese proxecto obligounos a desenvolver unha aplicación meteorolóxica local. Como esa aplicación meteorolóxica local funcionaba tan ben,
decidimos estenderlo a Galicia. Como os resultados eran satisfactorios, decidimos importar un sistema meteorolóxico, unha aplicación meteorolóxica que xa estaba en marcha no ENCAR dos Estados Unidos, de poñer en marcha a aplicación informática que permitiu nese movimiento dificilmente explicable a priori entre o Centro de Supercomputación e a Consellería de Medio Ambiente a poñer en marcha, agora espero que resulte un pouco máis fácil de entender, montar o Servicio de Observación e Predicción Meteorolóxica de Galicia. Nome moi longo que trataba de evitar as dificultades de entendimento co Instituto Nacional de Meteoroloxía e que rematou convertíndose nalgo tan importante para todos nós como é a predicción meteorolóxica a través do nome de Meteo Galicia. Entón, xa digo, as cousas non pasan por casualidades, senón pasan por unha corriente natural de acontecimentos. Esa foi unha grande... Pero, por poñer o exemplo do último que está a facer o CESGA, non é solamente traballar das ciencias básicas e das tecnoloxías. O último é a digitalización con algoritmos especialmente personalizados para o caso da biblioteca Ramón Valle-Inclán, que dirixe a profesora Margarita Santos Zas, a doación que se fixo a Universidade hai uns meses e que será digitalizada polo CESGA para disfrute de todos os cidadáns do que esa biblioteca dun dos nosos máis preclaros literatos. E, polo tanto, o CESGA, e vou poñer moi rápido, o doutor Ochida foi o que diseñou o primeiro procesador que tiñamos no CESGA, o VP 2400, o doutor Kosaka era o xefe, pero o enxeñeiro foi o doutor Uchida. Este é o acto de inauguración. Aquí temos unha imaxe de José Manuel Touriñán, que foi a persoa que se responsabilizou de acadar os cartos e de levar a cabo todo este proxecto. Os representantes entón xa do CSIC, que era Tarsi Carballas, como a doutora Tarsi Carballas, como directora do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas, e a doutora Maricruz Mato, que era delegada do CSIC cando se inaugura o CSIC, e aparece por ali detrás a imaxe de que durante moitos anos mellorou o meu traballo, que era Javier García Tobío, aí de barba e gafas, que aparece nun segundo plano, e o secretario xeral do CSIC, que era un home difícil de sacarlle entón unha peseta, xa non vou a decir millóns, que chamábase Gustavo Monge. E aí aparece a outra persoa que fixo posible a miña incorporación, que eu podo estar falando aquí, que era Juan Piñeiro Permui, o que estaba ali. E despois, á esquerda, está o presidente da Xunta, que tamén estaba ali, estaba o alcalde de Santiago, que foi o que descubriu a cortinilla que a placa receptiva, estaba o reitor da universidade, que era o profesor Darío Villarón. Pero estaba o principal usuario que foi do CESGA e que siga a ser do CESGA, que é o grupo de investigación que lideraba o profesor Miguel Ángel Ríos. Estes eran os equipos, e aquí a placa, o procesador que levaba ese equipo que se instalou en 1993 é entregado por Javier García Tobío, meu sucesor como director, ao director do MUNCIT, do Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía na Coruña, hai uns anos, como mostra dos primeiros procesadores de 40 por 40 centímetros
imaginar o número de conexións que tiña, unha máquina moi especial para introducirlo, para que os pins entraran, os miles de pins entraran todos simultaneamente no seu sitio sin doblarse ningún. E algúns datos. Cando montamos o VP 2400 e ponemos en marcha, xa non é que fora o primeiro de España, que tiñamos 2,5 veces a capacidade de todos os demais ordenadores de cálculo intensivo de España, senón que éramos o 146 do mundo. Había uns poucos miles destes ordenadores, pero 146 do mundo era certamente unha cifra dificilmente alcanzada. Seguimos sendo o número 1 da segunda máquina. Aí rematou o meu traballo a principio de 1998 e, polo tanto, o resto xa que foron máquinas, como veis, de potencia que se incrementou dun xeito exponencial, sen dúbida ninguna, nos anos 2003 e 2013. As áreas de traballo, como vedes, moitas, moi diferentes, distintos ámbitos. Xa digo, eu aquí fago referencia aquilo que eu vivín en persoa. Xa poño aí 1993, 1997. Como digo, estaba Cuco, estaba Buján, estaba José Antonio Souto. José Antonio Souto levaba proxectos, Buján levaba comunicacións e Pose levaba o sistema. Eles tres eran, pois certamente, os que fixeron realidade o tema. Pero, eu decía, o segundo, aquí tedes o tema da Rede de Ciencia e Tecnoloxía de Galicia. Cando montamos o CESGA, aparece á esquerda arriba esas líneas de 9,64 kilobits. A salida ao mundo era por un canal de 64 kilobits, que era o que ofrecía a empresa de telecomunicacións, a única que existía, e nós cando montamos a nosa rede. E montamos a nosa rede porque os fondos FEDER que nos deron eran 425 millóns de pesetas para montar a rede que cubrira todos os centros de Galicia. Non só os campus universitarios, sino tamén os hospitais que facían investigación, os centros do CSIC, que estaban dentro delo, e as ofertas das dúas empresas que tiñan fibra óptica chegaban os 3.000 millóns de pesetas. E nós tiñamos 425. Entón, a proposta foi de montar, eu teño que dar os nomes desas persoas porque foron moi importantes, desgraciadamente unha tuvo unha morte prematura, pero era un verdadero artista que nos axudaron a montalo. Foi montar radioenlaces nos postes de comunicacións da Televisión de Galicia. Firmamos un acordo con eles para que nos deixaran poñer unhos radios enlaces nas súas torres. Pusimos unhos radios enlaces en unhas torres entre Montefaro en Ferrol, Domallo, o Pedroso, Meda, e conectamos a través deses. Con decirvos que os equipos que compramos eran uns equipos Fore, 155 megabits, siguen hoxe funcionando de backup, porque hoxe, como vedes, a rede é diferente. A rede é de 10 gigabits, que a intención de pasar no próximo ano a 100 gigabits. Pero entonces pasábamos do cobre de 9,6 a 64 kilobits a pasar a 155 megabits. E tiñamos solamente 425 millóns de euros para facer. De pesetas, para facer. A axuda de Xerardo García Campos, director e copropietario da empresa Interxis, un enxeñeiro de telecomunicacións extraordinario, e de José Manuel Soto, o técnico
de Telecomunicacións naquel momento, que despois foi director xeral da Consellería de Cultura e Comunicacións, permitiunos facer esta obra cos únicos equipos que existían no mundo. Fore, nun momento dado, éramos os principais clientes de Fore. Era unha empresa que crecera de 4 doctorandos da Carnegie Mellon nas afueras de Pittsburgh, que foron capaces de diseñar algo que non existía. Por lo tanto, foi a primeira vez que se fixo. E como houve esa disrupción entre o cobre, a baixa capacidade de comunicación e a banda ampla, 2000 veces a capacidade de cálculo de comunicación, que eu falaba desa segunda parte, da segunda fase de revolución, do que significou o CESGA para Galicia. Non sei como vou de tempo. Por poñer algún dato, aquí tedes, eu utilicei os datos públicos. 5. Moitas gracias. Para poñer os datos do que foi o crecimento importante ao longo de todos eses anos, ata o 25 aniversario do CESGA, xa digo, ainda que empezamos a traballar antes das datas oficiais, pois eu vou conservar as datas oficiais, e aí podedes ver o crecimento, o éxito. Este é o éxito do CESGA. O éxito de persoas que traballaron, como eu mostrei previamente, pois o crecemento no número de persoas foi moi grande. Non sei onde estaba, por algún sitio estaba cando empezamos, non sei, debín de pasalo, ou se andan por riba das 30 persoas traballando no CESGA, facendo outras cousas, visualización, aprendizaxe en remoto. Permítome facer unha herexía neste momento, porque o que se fai ben é aprendizaxe en remoto. A educación online, con todas as disculpas para todos os que saben moito máis que a min pareceme difícil de facer educación. Pero, bueno, eu falo de aprendizaxe en remoto, que creo que a palabra a caída para falar disto. Pero os tempos que corremos nunha sociedade tan fluida como a nosa, en a que todo sufre transformacións, porque todo se queda vello antes de tempo, pois eu falo de aprendizaxe en remoto, porque no CESGA fixemos cursos de aprendizaxe en remoto no ano 1995, con unha colaboradora que veu da Universidade Técnica de Berlín a traballar connosco, e ademais excelente música de oboe que chamábase Claudia Engel, e que marchou do CESGA a traballar á Universidade de Stanford. E pola miña parte, pois, tratei de ser o máis sintético posible, pero tamén poñer cara ás persoas que fixeron posible todo isto. Muy bien, pues muchísimas gracias. Yo creo que nos hemos dado cuenta de lo que es una revolución discreta en cuanto a lo que ha representado el nacimiento y la consolidación del CESGA. Y bueno, ahora es el turno de las preguntas que han llegado a través de la emisión, que las vamos a oír. La Xunta haya decidido poner al frente de la única instalación científico-técnica singular de Galicia a un burócrata, a una persona ajena a la comunidad científica, sin formación universitaria. Eu falo, permíteme que te dé resposta, eu falo do que foi a miña experiencia persoal. Eu falo do éxito que supuso o CESGA. Eu espero
que o CESGA siga a desenvolverse como ata o momento. Eu teño que coñecer os datos dos resultados para poder definir se o CESGA sigue o mesmo curso de acontecementos que durante os primeiros 25 anos nos fixo un referente en Galicia, en España e fora de España. E iso é o que espero ver no futuro próximo. Boas tardes. A miña pregunta é: considera que o CESGA debería estar presente nas reunións de computación de alto rendimento como viña sendo atado agora? Moitas grazas. Pois, moitas gracias a vos. Eu penso que a presencia en todos os foros do CESGA é necesaria, é absolutamente necesaria, porque é o que nos integra dentro do noso contorno máis próximo, máis afastado de nós, e, polo tanto, estar en todos os foros para un ámbito que é de tecnoloxía puntera e de resultados científicos da máxima importancia, e estar sempre que poidamos, debemos de estar en eles, naturalmente que sí. Lamento non ter podido escoitar en directo a grabación, que si o farei unha vez a teño colgada na web do Ateneo. Esta é a miña pregunta. Dr. Casares, coñece a situación actual do CESGA, que parece que a gran parte do persoal do centro atópase altamente desmotivada pola política de dirección do centro. Que opinión lle merece esta situación? Ben, gracias. Eu, como espero que vostede coñeza e como ha sido unha posición miña ao longo da miña vida, eu fixen o traballo cando estaba ao frente, o fixen con esforzo, con dedicación, con sorte, pero o fixen sempre pensando tanto no mundo da empresa como no mundo da universidade, como no mundo da xestión, o mellor para a comunidade na que estaba actuando, pero tamén tan pronto deixei de participar, e probablemente vostede o sabe ben, procurei afastarme porque o peor é que se sintan sombras que no meu caso non tiña ningún interese. Tamén porque tiña a seguridade de que a persoa que estaba a ocupar o meu posto iba a facelo un mellor camín. E, polo tanto, pois, eu vivía tranquilo, pero me afastei e, polo tanto, a miña e o fixen cando deixei o meu posto como reitor e cando deixei o meu posto como director xeral, e sigue sendo unha tradición de que deben de ser outros os que realicen esa labor de valorización e de tal. Se coñezo, bueno, pois eu coñezo moitas cousas, pero xa forman parte da miña bagaxe casi que persoal, máis que institucional, pero teño que decir que, como ao principio declarei, o CESGA foi, e que me perdoen os meus fillos, como un fillo meu. E eu velarei, aínda que voando só e lonxe de seu pai, cuidarei de que o CESGA siga a medrar como fixo todos estes anos, e non mirarei para ninguna outra cousa máis que para defender esos méritos conseguidos con tanto traballo. Que
Que opina da relevancia do CESGA a nivel nacional e europeo en cuestións de HPC? Como foi na súa dirección é a seguinte, ou ten que converterse nun departamento administrativo máis da Xunta, como é o caso da actual dirección? Ben, eu xa dixen, creo que o CESGA é un centro tecnolóxico para os investigadores, para a empresa, para a sociedade en xeral, aínda que soe a elitista non o é simplemente é para especialistas, pero non porque sexa elitista, senón porque non todos teñen a preparación suficiente para poder participar no uso do mesmo, ni tampouco teñen interese, porque non teñen por que adicarse ao tema computacional. Hai moitas cousas moi interesantes que non requiren de unha ferramenta como esta, pero hai moitas cousas moi importantes que si a requiren. E, polo tanto, eu creo que unha das grandes virtudes que tivo o CESGA, e espero que se conserve, é o carácter de un centro técnico, certamente non administrativo. Eu sei que hai unha parte administrativa, unha parte de xestión absolutamente necesaria, pero entendo que é un centro técnico e non un centro administrativo, e para min non cabe na cabeza outra cousa. Sí, hai unha pregunta que queríamos hacer en nombre de unha persona que lo hace, que no pudo grabarla, y es que ya has hecho una valoración del momento, de cómo, de lo que a ti te parece que representa como centro de apoyo a la investigación y a las empresas, pero hay gente que quiere que le hagas una valoración del momento actual. Yo creo que se han reiterado en esas preguntas y esta es nueva. ¿Y qué opinas cómo debería de ser el futuro? Si debe de encarar el futuro también con una perspectiva parecida a la que planteabas tú, a la que planteaste tú en su momento, o debe de seguir otras historias. Pero insisto en que hay gente que quiere que hagas una valoración de la situación actual. Y no tengo inconveniente en hacerlo. No tengo ninguna dúbida que o Centro de Supercomputación de Galicia é un centro de servizo de carácter tecnolóxico, porque senón tampouco sería un centro tecnolóxico, nin tería esa condición, que ten un compromiso que va ca sociedade, e creo que ten que seguir ese camiño. É un camiño que as nosas capacidades e as nosas limitacións fixemos hai casi que 30 anos e non atopamos razóns para modificar unha ruta que é a que siguen. Eu sei que hai outros centros que sirven para experimentación de algúns profesores, para probar distintos... A min eso non me parece un centro de supercomputación, me parece un laboratorio particular. Eu digo así de claro, e penso que todo o mundo na comunidade de cálculo intensivo sabe o que estou a decir. E, polo tanto, non sirve para xogar cas máquinas, para facer probas, para estas cousas, senón sirve para traballar, para sacarlle rendimento, para que funcione as 24 horas do día, para que o número de traballos e de horas de cálculo de asuntos da máximo interés se plantexan cada vez con máis frecuencia. E, polo tanto, eu digo, centro tecnolóxico é para prestar servizo a quen ten que prestar servizo, aqueles que o necesitan. Non é un centro administrativo, non é un centro de xestión e non é un centro de prácticas de máis alto nivel ou de menos alto nivel,
non é un centro para xogar con el, que as máquinas, senón nin tratando de mellorarlas, porque costan moitos cartos para arriscar. E, polo tanto, e sobre todo, como decía ao principio, eu sempre tive a visión de que os cartos públicos son de todos, non de que non son de ninguén, e, polo tanto, hai unha obriga de facelo ben. Ata donde sei, sempre, non me lembro de ningún caso, podo decir, que houbera a máis mínima dúbida que os cartos se gastaban ben para prestar ese servizo. O futuro, eu non teño unha bola de cristal para facer o futuro, é dicir, cal debe de ser o camiño a seguir. Pero cando durante os últimos 30 anos que pasaron tantas cousas, que hubo tantos cambios, que hubo o centro de supercomputación seguiu medrando, mellorando, pois mellor non me neallo, porque se ve que a pesares desa sociedade líquida na que vivimos, hemos sido capaces de manter o rumbo en todo momento. E, polo tanto, é unha experiencia que non paga a pena arriscar. Muy bien, muchísimas gracias. En nombre de la sección de Ciencia y Tecnología y en nombre de la Junta Directiva del Ateneo, te vamos a hacer, Juan, una entrega de un obsequio para tu... Bueno, pois, moitas gracias, Manolo. A honra foi para mí, o placer foi para mí de poder compartir estes minutos conmigo, de poñer algúns nomes das persoas que fixeron e fan realidade o CESGA, sobre todo aqueles que foron máis próximos a min, e pois desexar que fora interesante para os que nos escoitaron e nos estiveron vendo a través dos medios sociais, e non haber resultado especialmente aburrido ou utilizar unha jerga demasiado ausente do mundo real. Nada máis pola miña parte. Moitas grazas.